Mentres os pequenos quedan na compaña do balón e as súas tertulias, entramos á Casa do Pobo. Pero que grande! Aquí dentro debe haber moita actividade. Imos ver. Bueno, pois iso é a exposición que fixemos, a primeira exposición que fixemos aquí en Córdoba. Ten a idea de que siga ano a ano, e, bueno, e ir medrando. E nada, que sea un pouquiño un intercambio de fotos de uns con outros e poder disfrutalas. Ninguén che pon problemas para darche fotos. Que va, nada. Mira aquí, son eu, tío. Estás aí de cativo, efectivamente. Era o ese coche que hai detrás. Que igual era meu. Oi, moi boa idea, Lucio. Fantástico isto. E aquí o teu pai tomando un viño con Florencio Delgado Gorriarán, o poeta de Córdoba, o poeta, fíjate tú. Todos borrachiños. Tamén se comparten estas fotos nun grupo de Facebook. Si, iso que quería comentar, que iso tamén foi unha das iniciativas do Facebook. Empecé subindo unhas poucas, outras poucas, acabou xurdindo aquelo, hasta foi unha páxina de reencontro entre xente que estaba fora, uns en Barcelona, outros en Madrid, en Suiza. Os que estamos en Barcelona non sabedes como vos agradecemos cando subides unha foto así e nos... bueno, dos comentarios. E Anxo, que dices desta foto? Conócela, esa foto que está aí? Ah, esa foto... Esa é a foto máis antigua que se conserva de Córdoba, cedida por a familia Gurriarán no ano 1885, non? Sí, señor. Que iso sería o que é a túa casa. A miña casa, na rúa. E agora empeza a ser moi parecida a eso, que ten o balcón, a balconada ten así parecida. Serían os avós dos nosos avós, os bisavós. Así que todo isto empezou dunha forma, digamos, casual, non? Sí, casual. Quixenlle poñer cara aos meus bisavós, e buscando os meus bisavós acabei encontrando, por menos os meus bisavós, todos os demás. Acabaste medolle cara a casi todo o povo. De entrada dices, teño unha foto, casi non a queres compartir, pero que unha foto non ten vida sin non lle damos un uso público a esa foto. É un pobo moi traballador, pero moi festeiro, verdad? Sí, sempre con festas. E segue sendo así? Sí, a verdad que sí. Grandes afacinados ao teatro tamén. Hai unha pequeniña cousa que sí que perdemos co tempo. Non cantamos como nosos ancestros, é dicir, perdemos. Eu canto como un gato maullando, en cambio meu pai cantaba moi ben. Esto que dicíamos, non sei por ti. Era o que me dicíamos antes, que de casarse uns cos outros, sabe o que pasa? Isto non o poñades, A veces na miña mãe cantaba na iglesia, e viña a Paquita, que ten moi boa voz e canta moi ben, e dicíalle, Geles, que a miña mãe, Geles, somos bastantes, non me falta que cantes, tío. Era moi educada, non me falta que cantes. A miña mãe faltaba un oído, entonces... Estes de Córgomo parece que toman a vida con moito humor. Imos transitar por outras estancias da Casa do Pobo a ver se en todas se respira tan bo ambiente. Que ambiente de traballo, que caradiños. Non creo que sea sempre así, Claro. Facedes algunha outra actividade, aparte da pintura? Facemos gimnasia, pero ainda non empezamos. Ya nos vamos retrasar. A operación bikini vai... A Cancún non vamos ir, Eu sí que vou, Sí, sí. A Cancún non, a Punta Cana mellor. Cando vas a Cancún botas algo de menos, Córdoba. Hombre, boto a miña familia. Ai, vas sin un marido. Ai, sí, eu sempre sin un marido. Eu não sou daqui, eu sou de Cabo Verde, mas eu estou encantada por aqui. Vim buscar um marido. Encontraste-lo? Meu marido é daqui, encontrei. Eu estou encantado que gente branca, de uma morena sola por aqui. Eu sola. Estou escuchando de calor. Porque nunca tive uma televisão cerca de mim. Ai, agora estou a pronto. Veja, todo... Estou caliente. Vai chamar meu pai e vai dizer, você liga a televisão, que nunca saiu. Se soubesse calor, que estou passando. Vamos prender o nome, Gloria. Estamos calientes. Parece que en Córgomo aínda hai quen ten medo escénico, pero non é o máis habitual. Boas noites a todos e a todas. No ano que eu cumpro 10 anos, uns cantos rapaces e rapazas de Córgomo puxémonos o mono ou a funda de traballar e puxémonos a construir unhas novas xornadas culturais en Córgomo. Moitas grazas a todos e que empece o teatro! ¡Aplausos! Os biosbardos son animais mitolóxicos que saen nas noites de inverno cando fai moito frío, unha noite como esta. En realidade non existen, sempre se utiliza para enganar a algún inocente. Que frío fai! Madre mía! Pois sí, fai moito frío. É unha boa noite para cazar biosbardos. Biosbardos. Que son os biosbardos? Non sei o que son os biosbardos. Mira,
cando fai moito frío, nas noites xuviosas, colles unha bolsa como esta, ábrela ben forte, agáchaste e poiste a gritar: Bios bardos, videosaco! Bios bardos, videosaco! Máis alto, que te escoiten. Bios bardos, videosaco! Bueno, e cando a bolsa este chea, cérrala forte e vamos mañá a facer unha merendola. Mira, marcha ahora por ali, que por ali hai moitos. Bios bardos, videosaco! Máis alto! Bios bardos, videosaco! Hoxe collestenos un pouco fríos, que estamos, e sí, xa veis, ainda temos a chaqueta posta, e ainda estamos, pero en cuanto empezan a quentarse, a ver, en cuanto levemos, eu que sei, unha semana de ensaios, teríades que pasar de que unha semana, de que unha semana isto racha, A ver, eu sempre ouvindo a miña familia, a miña avoa participou no teatro desde sempre, pero é que para min Córgomo non existe sin teatro. Eu crecín tendo ensaios todo o verán, e faltame algo de verdade se non teño ensaios de teatro. Que grande a Paula, Así que ti a túa maior referencia é a túa avó, non? Sí. Que é a superatriz. O teu compañeiro, que está aí agachado, a ver se non lle preguntamos, pero vai caer. Polas noites sempre saímos por Córgomo todos, e claro, a ver teatro é un entretenimento. Os de Córgomo temos moita arte. Non hai Sí, problema. non? Somos moi artistas. Ti como te fixeches co papel de presentador? Porque eso son palabras maiores, No, ao final valo practicando e sabes. Mira, ti por que che gusta tanto? Non sei, gustoume. Animaba unha xente e facío. É moi divertido, eu xa dicía unha vez nos ensaios, moitas veces, o que dicía antes, de dicir, hoxe non ensaiamos máis porque eu xa non aguanto a risa, porque me doi, porque era tan divertido. El pon máis ou menos un guión da obra, pero non é o que a obra máis ou menos facemos a nós. A mellor, incluso o día do estreno cambiamos textos. Sí. Eso sí, nunca nos quedamos en blanco, Sempre temos unha salida para salir. Córgomo vai para a cama á espera de que comece un novo día. Pero para algúns, ese novo día empeza cando a meirande parte dos veciños están aínda no primeiro sono. Bos días. Bos días. Ou noites. Boas noites, vas ben. Aquí sí que madrugan, Sí, desde logo. A que horas se levantaron? Ás 3 da mañá. Porque hai que levar o pan á residencia ás 8 da mañá. A Villa Martín e a Valdegodos. E cantos anos leva levantándose ás 3 da mañá? Pois 37. 37? E aí? Pero isto que fai? A barra. Pero moito non está a salir. E como se vive nunha casa con panadería? Por cando dormides, cando Dormimos comes? cando os outros traballan, nos dormimos. Na miña casa meus pais sempre se deitaron pronto e levantáronse moi cedo, entonces eu que sei, é unha vivencia distinta ao do resto das casas, porque eles ás 10 da noite, en inverno antes, eles xa se iban á cama, nós cenábamos pronto pa tele e eles, ou a estudiar e eles á cama. Non tuvemos a cousa de ver aí todos a tele xuntos, nin nada, nunca. Pero aquí é a única que hai. Sí, aquí é a única que hai. Ten de estar ben contentos co pan de isolina. E as empanadas riquísimas. Sí. E vívese ben aquí. Sí, se vive ben, a verdade que sí. E conforme vai cocendo o pan e a noite esmorece, convén ir sabendo como fan a orella neste gran lugar. Será a orella de porco. A orella de carnaval, non? A orella do porco, claro. Yo sé cómo la hago yo. Cocida por lo menos, ¿no? Se fan cocidas, que as cocen con viño, con mel. Con pimentón, así, con garbanzos. Hai moitas formas de facela. Podes cortar e poñerlle pimentón e aceite de oliva. E outra maneira, pois é cocela e comela así, tal como vai, a gusto do consumidor. Como es que acabamos de comer ahora? Non o sei facer, eu sei o comer solo. Non sabía nin os ingredientes, o procedimento, xa nin mo imagino, seguro. ¿Y qué? ¿La regalan o hay que comprarla? Habrá que ir un día a Córgomo a probarla y ya está.